A rede de polos de emprendemento e apoio ao emprego que leva atendido ata de agora ao redor de 5.800 proxectos en toda Galicia e contribuindo á creación de máis de 550 novas empresas, consolídase como unha ferramenta central da estrategia de emprendemento ligado ao territorio con horizonte 2030 e actualmente en fase de consultas co sector. A rede conta actualmente con 15 oficinas distribuídas polas 4 provincias galegas, acumulando máis de 17.500 titorías realizadas polos equipos técnicos dos polos, un apoio personalizado que permite orientar os proxectos desde a súa fase inicial ata a súa consolidación. En canto a actividade desenvolvida no territorio a nivel autonómico, lévanse realizadas máis de 2.000 actuacións entre reunións con entidades e axentes locais e eventos organizados pola propia rede para impulsar a cultura emprendedora e favorecer a conexión co ecosistema económico. Preto do 60% das persoas atendidas pola rede son mulleres, maioritariamente na franxa de idade comprendida entre os 45 e os 52 anos, reforzando así o seu papel como dinamizadoras do tecido económico. Os polos tamén están a favorecer a integración sociolaboral das persoas galegas retornadas que contemplan o autoemprego como vía para o regreso a Galicia. Galicia conta cun plan específico de remuda xeracional dentro da rede de polos na que se levan asesorado ata o de agora máis de 300 proxectos, ofrecendo acompañamento para asesorar, axilizar e facilitar os procesos de transmisión de negocios en funcionamento co obxectivo de garantir a súa continuidade e evitar peches. Esta actuación complétase con medidas económicas como bono remuda, dotado con 1,5 millón de euros, unha das 5 liñas incluídas este ano na Orden Unificada de Apoio ao Emprego Autónomo, que suma no seu conxunto 40,7 millóns de euros.